María, moi boas. Vamos con un Marina. caderno de campo das Illas Cíes, nada máis e nada menos, donde hai moita, Pois moita sí. fauna Hai e moita fauna, hai moita flora. moita E flora. eu creo que destos libros que hai que ver, sabes? Por moito que che Visuais. conte, Non. hai que velo. Porque o libro consiste en catro roteiros polas Illas Cíes a través das acuarelas de José Arcas. Nel aparecen Unha pois maravilla. distintas, eso, distintas Especies paxaros, especies de de animais, aves. de flora, e comeza con un prefacio e un prólogo, un por parte do director do Parque das Illas Atlánticas e outro por un biólogo especializado en parques protexidos, en espacios protexidos. E entón fannos primeiro un percorrido pola biodiversidade que hai nas Illas Cíes, digamos que como a parte máis técnica, por decirlo de algún xeito, e Bueno, pero logo, claro, logo os catro roteiros de José Arcas, que son a parte máis lúdica, que é a das acuarelas, porque realmente a non é que visual, che, a, claro, non é claro. que che non che vai facendo unha, non, realmente escribe moi pouquiño. O que Pero fai é pinta irche moito poñendo as ilustracións, as ilustracións, o o que é que cada cousa, non? A maiores trae varios códigos QR para descargar, porque a parte da vista, pois imos favorecer tamén o oído. Claro, porque as aves Porque o hai que que trae, escoitalas efectivamente, pero tamén. non só as aves, trae pois o son da de cando De como rompen rompen as as olas, olas, claro. sons de insectos tamén, de aves tamén. Muy Bueno, a verdade é interesante. que, por eso Entonces sí digo que que é de esos. un libro cheo de sentidos. Sí, O sentido efectivamente. do oído, sentido da Da vista, vista, a verdade é que sí. que sempre te rís de min, e o sentido do tacto, cando digo, ah, e ter isto Sí, a entre as verdade é que sí, mans. é unha edición Entón, moi moi coidada cuidada, moi bonita. As e acuarelas eso. son, de verdade, unha O verdadeira que obra de decía, que arte. neste caso que nos favorece a imaxe, non Home, ver que se sí. vexa o libro, senón eu creo que si o contamos sin imaxe, perde, Non non, perde. É non eres capaz de expresar o típico todo. libro que hai que mirar e Sí, mirar sí. moito. E ademais é moi didáctico e dá moita información Sí, sobre sobre todas a a flora e a flora, a fauna, a verdade que fauna, sí que trae. as praias, as rocas. Pois xa saben, para coñecer un pouquiño máis a ese paraíso que son as Illas Cíes, que as temos aí moi preto os galegos. Pois non perdan este libro que edita María, Catro ventos. Catro Ventos, edita Catro Ventos, e ademais, eso, podemos escoitar, ver e tocar, non o perdan.